Con motivo do Día Internacional da Muller Rural, o Concello de Rois quere destacar a importancia das achegas económicas, sociais e culturais das mulleres neste ámbito. Só recoñecendo o seu papel e o seu liderado será posible conseguir un rural digno e con futuro. Elas teñen a palabra. Son da parroquia de Ordilde, dun puebliño chamado Macedos, e fai 40 anos, pois, xunto co meu marido José Neo, emprendemos un novo traballo. Antes tiñamos as vacas, pero por circunstancias da vida pasámonos a invernaderos. Entonces, fai 40 anos, pois empezamos con 500 metros cuadrados, hoxe na actualidade temos 5.000, agora pois nós estamos jubilados, o noso fillo xunto ca súa muller, pois colleron eles o relevo. Empezar de ser unha empresa no rural hoxe en día hai que ter moita gana de traballar e moita voluntad. E sobre todo, volvo a repetir, moita gana de traballar. Porque eu tiña a miña empresa xa montada, que a fundaron meus sogros, e o meu marido tuvemos a sorte de coller unha empresa xa montada. Eu terminei aquí porque xa me gustaban os animais dende pequena, tiñámolos na miña casa. Estudei Relacións Laborais e Recursos Humanos en Santiago, fixen as prácticas e gustábame, pero a min sempre me quedaba eso de que me gustaba máis o rural, o traballar con animais. E nada, para min a vantaxe fundamental é iso, poder dedicarme á familia, estar coa familia todo o tempo, e que traballo no que me gusta, que é o importante. Xa din que se traballas no que che gusta, non traballas ningún día do ano. E para min é así. Cando empezamos, pois tiñamos unha furgoneta pequeniña, pero ao ir evolucionando en máis metros cuadrados, depois pasámonos a unha furgoneta máis grande, e despois, no 90, pois compramos un camión que supoñía para unha muller ir a Santiago con un camión, pois un riesgo, e para min pois foi como levar un coche pequeno. Sempre fui dona do que fixen, nunca me importou nada, e todo ben. Cando tuve unha explotación a vacas, a ordeñar, o meu home andaba polo mundo. Eu, pois, ordeñaba as miñas vacas, andaba co trator, e todo facía o traballo eu. Meus pais axudaban-me a criar os rapaces, e axudaban-me, pero, vale, traballo gordo facéndolo nós. Pois na nosa granxa non hai moita diferencia nos roles que desempeñamos entre homes e mulleres, somos 2 mulleres e 2 homes. Por exemplo, non me dedico só a ordeñar os animales, tamén, bueno, pois trato ca maquinaria, voume metendo pouquiño a pouco, empezo no que podo, vou andando, e antes a maquinaria non era traballo de home, e a muller nada, e así que hai mulleres na nosa zona que tamén que se dedican a andar tamén con maquinaria, e fano bastante ben. E bueno, non hai moita diferencia, así que o home non se meteu tanto a facer o da casa. Rois foi un municipio pioneiro en Galicia na formación de asociacións de mulleres rurais. Desde 1986, este movemento asociativo contribúe a dinamizar o tecido social e cultural do concello. Crear no ano 1986 a Asociación de Mulleres Rurais de Ordilde foi un cambio para moitas mulleres que naqueles momentos vivían solamente no rural, traballaban no rural, non solían facer viaxes. Como dicían elas, os recados normalmente sempre os facían os seus homes. Elas estaban máis metidas na casa, máis metidas nas aldeas. Gracias a esta asociación empezaron a reunirse, empezaron a facer algún que outro viaxe, algún que outro curso. Foi un cambio de estar encerradas prácticamente nas aldeas a poder salir de viaxe a algún sitio e de reunirse elas. Foi-nos moi ben, pasámoslo ben, facíamos excursións, había cursos de todo, de comida, de moitas cousas. E salíamos, que non podíamos salir da casa a ningún sitio, e foi-nos moi ben para todas. Recorremos case todo Galicia. Fomos a Portugal a excursións. Sacalas do seu mundo, que non sabían máis que era traballar e traballar e nada máis. O cambio que provocou na asociación para as mulleres foi que tuveron unha oportunidade de desconectar das súas rutinas diarias e ter contacto con máis mulleres, unhas entre sí, falaremos, faceremos cursos de cociña, de pandereta,
e sobre todo excursións, que iso era o que máis lle gusta a xente, viaxar, xa que en aqueles tempos pois moitas delas non podían viaxar por temas de traballo e familiar. Moito porque saliron da rutina de sempre, de estar na casa e tal, e iren aí a sitios e xuntárense unhas con outras, falaren con xente e todo que non conocías nin nada. E ao primeiro fomos moi criticadas, pero bueno, o que fale, que nós pasamos de todo e nada máis. Sí, polas aldeas, mas ben así xa nas aldeas, pero non lle facíamos caso a iso. Nós o que queríamos é vir, nas casas deixábanos vir, porque tamén tiñamos traballo, que estábamos con jandería, mardelas, que hoxe traballan noutras cousas, pero daquela non. Tiñamos rando, pero traíamos erva nas vísperas ou o que fora, para despois estar libres para poder salirmos, sí. Pasábamoslo ben, que era esa divertición que tiñamos. O obxectivo da asociación, máis que nada, é estaremos as mulleres con un pouco máis de libertad. Hoxe hai un problema porque a xente nova normalmente non quere estar moi involucrada nestas cousas, neste tipo de asociacións. E imos quedando xa menos logo, porque a nova tan noutras cousas, non é como antes. Antes íbamos todos novas e vellas. Sí, pero agora tan noutras cousas. Que creo que agora a xente nova ten outras facilidades que nós antes non tiñamos. O presente non está exento de obstáculos para as mulleres á hora de iniciar unha aventura empresarial. As protagonistas ven futuro no rural, pero saben que de novo van ter que pelexar por el. Hoxe en día supón estar ao frente dunha explotación no rural, pois que, vamos a ver, fai anos estaba bastante ben, porque se vendía, había venta e económicamente pois sacabas un salario bo. Hoxe en día é máis complicado co tema da crisis, tema do COVID que nos dou para atrás moitísimo, no tema da venta, non hai tanta venta, a xente tamén exixe moito, exixe demasiado co tema de pedir produtos ecolóxicos, pero despois a hora de pagalo, pois está reacia a pagar eses produtos ecolóxicos. Apoyaran a juventud, e os prepararan, e prepararan que no rural, en vez de estar por aí a bosque, como está todo, pois podía estar producindo. Antes de non apoiar, hai 40 anos valía máis o produto do que vale hoxe. E o resto subeu todo. Sí que vexo o futuro, porque a base da empresa que estamos levando a nosa familia, pois estamos vivindo a base dela, e se todo siga así, pois bueno, sí que se ve un futuro nela. Eu penso que sí, é que sempre estamos acostumbrados a que vivir na aldea é só para xente maior, pero non, eu penso que máis xente debería de vir para o rural. Eu estou super contenta aquí, non sei, eu vexolle moitísimas ventaxas a vivir no rural en vez de na cidade. Os servicios que temos aquí en Rois eu creo que están bastante completos, porque temos sanidade, temos educación, internet tamén moi ben, eu creo que estamos moi cobertos todos en eses temas. Por agora penso que sí, que se ofrecen en Rois bastantes servicios, polo menos o que eu demando ata o momento, sí, temos a desventaxa xusto onde vivo eu de problemas de cobertura, pero que xa se están arranxando pouco a pouco. Pero, bueno, eu, por exemplo, ao ter o neno, eu sí que teño unha guardería en Rois onde podo levar o meu neno, ten o seu centro de saúde, os servicios que por agora eu demando, para min tenos, non demando máis nada tampouco.